nada, pues sí, también gracias a Rosa e a Michelle por verme chamar para estar aquí. Bueno, como decía a Rosa, bueno, chamame Cristian, non me coñezades, son debuxante de cómics, non? Entón, hoxe, pues, veño aquí pues, para falarvos presentar pois, o último cómic que fixen. Hola, amor. Nada, non te preocupes. Claro. Pois, para presentarvos para falar do último cómic que fixen que se chama O Día de San Martiño e que levaba pois, un par de anos, non, máis un par de anos traballando nele. Entón, para min era especial presentar aquí, que normalmente sempre se diga, é especial presentar aquí, pero neste caso é verdade, aquí xusto é especial presentar, porque eu, bueno, este cómic empecei hai xa moito tempo, no 2017 ou así, creo. Era unha historia, pues, bueno, que fun aí dándolle voltas, empecei, dibuixei unhas páxinas e abandoneina. Despois retomeina, e no 2023 presenteino ao Premio Castelao de cómic, que é como o premio de cómic máis grande que hai en Galicia. Entón, bueno, presenteino, bueno, por presentar un pouco, porque, bueno, para o concurso ese había que presentar 18 páxinas acabadas e máis o guión de toda a obra, non? Entón, eu presenteino, iso foi creo que en maio ou así, e no Bravo, pois vin aquí a Roxo o día que pintaba Baduán, un dibuixante tamén que me gusta moito, que pintaba a parede aí. E acórdome que aparquei para vir aquí, aparquei aí diante, e sono o teléfono, e cando pillo o teléfono, pois dime, eran os membros do xurado do Premio Castelao para comunicarme que acababa de ganar o Premio Castelao. Entón, bueno, pois para min este sitio é moi especial porque foi xusto o sitio no que recibí pois, a noticia de que ganara o premio, que gracias a ganar o premio ese foi no que pude estar pois, despois ese ano traballando no libro, e sin ese premio non existiría probablemente o libro acabado. Entón, bueno, este é o sitio no que recibín a noticia, entón recordo aquela tarde como unha tarde moi feliz. Despois tamén volvín aquí para presentar Fernando Roima, creo, hai un ano ou así, e tamén moi contento. E nada, e agora tamén contento porque vexo isto cheo, que non pensades que en moitos sitios hai a xente que estamos todos aquí, así que, bueno, unha cousa moi a ter en conta. Vale, entonces nada, pois vou vos falar un pouco da historia esta do Día de San Martiño, non? O Día de San Martiño é un western, non? É un cómic do oeste. A min, dende pequeno, gustaronme sempre moito os westerns. En parte, non sei porque na miña casa, por exemplo, éramos varias xeracións. Éramos varias xeracións, e acordo, por exemplo, estaban meus avós, meus pais, eu, e, por exemplo, na televisión sempre cada un quería ver unha cousa, pero cando había unha peli do oeste, unha boa peli do oeste, todos decíamos, deixa aí, é como ainda había noche algo que nos gusta a todos na casa, non? Entón, bueno, xa vedes cando pillas o libro, eu xogando con ese tema dos vaqueros do oeste, fixen este porco. Un porco, porque, bueno, desde pequeno gustaba moito sempre debuxar porcos e tal, mas vivo nunha casa que temos vacas e campos, entón vemos moito porco bravo porque nos ven comer ao maízo ou levantar os terreos dos campos ou todo. Entón, xogando cos porcos bravos e cos pistoleiros, pois inventei este personaxe do porco bravo pistoleiro. Isto foi no 2012, para que vexades este primeiro personaxe. Entón, eu, pois, aquí dándolle voltas a ver que podía facer con iso, non? E despois, no 2017, como vos contaba, pois xa fixen un guión pois con outros porcos a maiores, que son estes aquí, non? Que son os porcos aí máis fortes. O protagonista do libro é Salustio do Rejotorto, que é este señor que vemos aquí. Salustio do Rejotorto era un vello que inventei eu, iso cando estaba no instituto, pois para protagonizar as miñas historias, entón inspiraba un pouco en meu tío avó, en meu avó, e despois cousas inventadas, non? Entón, neste libro, xogo con mezclar o que é o rural noso das nosas aldeas
cos personaxes do oeste, non? Entón temos, por exemplo, a Salustio e o protagonista do libro que é Xan da Craña, que é o xérif de medio rural. Entón, Xan é un veciño pois, que se foi da aldea, non? Abandonou a aldea e moitos anos despois volve, pero agora está convertido no xérif de medio rural. E a súa primeira misión como xérif de medio rural é impedir que Salustio faiga na casa a matanza do porco. Porque, bueno, quere que a faiga polos canales legales e pagando ao final é do que se trata, non? Entón, vai haber aí un conflito entre Salustio e Xan, que Salustio non quere pasar polo aro, e Xan, pois, que vese enfrentado ao seu vello amigo Salustio. Entón, é un pouco como o drama aí, o choque que hai aí ca matanza do porco de fondo, non? Eu aproveito para falar disto, no cómic este, é unha cousa así, pois, bueno, de broma, non? O xérif, que ven o xérif e impedir da matanza. Pero, bueno, falo un pouco a través diso tamén de cousas, pois, que isto parece de broma, pero ao final temos leis hoxendía, o das caliñas que horas hai que ter registradas, hai nas que ter pechadas, toda unha serie de normas que cada vez se impoñen máis nas aldeas, non? Entón aproveito o cómic pois, para falar un pouco desas normativas e desas leis. Aquí, por exemplo, hai un personaxe que é o superior de Xan, que é o funcionario este, entón vai co seu libro así de normativas de la nueva ruralidade. Entón é como ese modo de vida tamén que se quere impoñer un pouco a forza nas aldeas, non? Entón, xogo co mismo que nas películas do oeste se quería impoñer as novas leis no oeste, pois aquí tamén xogo coas novas leis que se quere impoñer no rural. Entón, bueno, temos esa historia de Salustio e Xan, por un lado. E despois, por outro lado, temos a banda esta dos porcos bravos pistoleiros, que era o que vos ensinaba hai un cachiño. Entón, temos os secuaces, son personaxes que inspireime pois, en películas como Bon Feo Malo, e así diferentes películas de Clint Eastwood, de Sergio Leone. E despois está o malo malísimo, como en toda a peli de vaqueros, que neste caso é Alporcone. Entón, Alporcone é o cocho que vemos aquí. Alporcone está como inspirado así nun terrateniente tal poderoso, e máis, pero bueno, despois eu na realidade inspirei nun funcionario dali do Concello de Ortigueira. Entón, de feito, se vedes os paisaxes, tamén, incluso o propio edificio non sei se coñeces Ortigueira, pero o propio edificio da banda de Alporcone é o edificio do Concello de Ortigueira, non? Entón, pois, bueno, como que pillo esas referencias, tamén o que son as paisaxes, pois son paisaxes aquí de Couzadoiro, Ortigueira, as Pontes. Entón, bueno, Alporcone pois vive de roubarlles patacas á veciñanza, entón ten como traballando para el aos porcos estes máis fortes, e despois a Calabaciña e Calabazote, que son estes dos porquiños que están aquí, e que, bueno, acaban traballando para el un pouco como medio escravizados ou un pouco aí obrigados, non? Entón, nada, isto son un pouco como todas as historias que hai aí no libro, e despois, pois, bueno, remexo todo un pouco, e tampouco vos conto máis, porque despois non vos quedo nada para ler. Que máis dicirvos? Nada, o cómic este, iso, fixen eu o debuxo, fixen o guión tamén. Neste caso, pois, editeino eu tamén. Foi unha cousa aí o premio Castelao os últimos anos. Sacábos a galería como a concurso editorial, e despois, pois, Xerais ou Galaxia, unha editorial destas, pillaba os dereitos do libro. Pero eu quería editalo eu, entonces o que fixen foi presenteime ao concurso editorial e fixen aí o papeleo para conseguir os dereitos do meu propio libro outra vez. Entón, pois editeino eu, entón tiven como todo o control, non? Entón escollín pois o tipo de papel, despois o libro ten unha camisiña así, así, este é o mismo debuxo, pero en blanca e negro. Ou quitar, iso como prefirades, que era unha cousa pois, que me gustaba moito. Polo que valía un pouquinho máis, pero quedaba moi xulo.
E despois nada, o cómic pois, fala un pouco disso, ten esa parte así de aventura, fala un pouco tamén pois, do tema do abandono do rural, do abandono das aldeas, de un pouco de diferentes xeracións, un pouquinho así desas cousas. É un cómic así con moito humor, ten tamén acción, pero ten tamén un pouquinho como para se queredes ler aí con calma e sacar outras conclusións. Pois bueno, iso é un pouco o que hai así do libro. Non sei se tedes así algunha preguntiña ou